Como gañar o que che quita o Parkinson é unha reportaxe audiovisual feita pola Vila García Alba Tomé. O proxecto trata sobre a investigación que dende a Universidade de Vigo fan en torno a esta enfermidade. O seu estudo está seleccionado para o Premio Universitario Contar coa Ciencia. Pois isto é un proxecto de divulgación científica que está organizado polo portal G-Ciencia, que é unha revista de comunicación, está patrocinado por la Caixa e convocado pola Real Academia Galega de Ciencias. Entón, o que había que facer é un proxecto destinado a alumnos de xornalismo ou comunicación audiovisual, basicamente tratar un tema científico, unha investigación feita nas universidades galegas e facer unha reportaxe de calquer tipo, escrito ou audiovisual no meu caso. O proxecto está centrado na investigación de Irimia Mollinedo. A investigadora, xunto co seu titor Chema Cancela, deseñara un protocolo de pilates para aplicalo a persoas con Parkinson. Pois elixín este proxecto porque coñezo a investigadora, que é unha compañeira mía de fai anos, Irimia Mollinedo, que leva 4 anos xa traballando. Ademais, na Universidade de Vigo, na Facultade de Ciencias da Saúde, levan xa moitos anos traballando na enfermidade do Parkinson. Entón, Irimia Mollinedo elixiu este tema porque quería, bueno, axudar a xente con Parkinson e crear un manual de aplicación de método Pilates para estas persoas, de maneira que, bueno, poida ser beneficioso para a súa vida. O obxectivo do traballo é chegar ás persoas con Parkinson para darlles a coñecer que a práctica de Pilates pode axudarlles a mellorar a súa calidade de vida. Ao final, o importante foi esa investigación que fixeron na Universidade de Vigo e a miña labor como comunicadora audiovisual é trasladala á poboación para que a poboación con Parkinson sepa que hai clases de Pilates que poden facer uns determinados exercicios de Pilates e poden mellorar a súa calidade de vida e a súa autonomía. O proxecto pode verse a través da web ou da canle de YouTube de G-Ciencia. O fallo final do xurado coñecerase en xuño.